va por aí, ao mellor é a mesma raíz. Entón, cando hai incendios, as torgueiras van por subterráneo e o lume apagan aí, o mellor apaga aí e reaparece ali adiante, porque fura polo chan, ao parecer. Por eso é moi difícil de extinguir. Os homes ían buscar torgos, cravaban así e ao mellor saía unha bola grande. E os torgos usábanos para queimar. Facían un lume boísimo. Non sei se era o lume que o torgo é o que tes aí na man. A ver, espera que eu vou coller.